A comunidade educativa do Colexio Cambades Antonio Magariños comezou hoxe as movilizacións. Reclaman a creación dunha nova aula pro curso de sexto de primaria. As dúas que na actualidade cumpren os ratios da Xunta fixados en 25 alumnos por clase. Pero os pais aseguran que é imposible cumprir a distancia de seguridade sanitaria. Que é un problema de espacio que temos nas aulas en colexio antigo. E non se pode gardar a distancia de seguridade, porque para gardar a distancia de seguridade habría que sacar todo o mobiliario e ao mellor incluso o profesor. A parte, temos un problema tamén con este un centro de referencia e calquer trasladado que veña a mitad de ano, pois tendría que ingresar en este colexio, co cual empezaríamos o curso con 25 alumnos por aula, pero igual terminamos con 27 ou con 28. E entón, nós o que queremos deixar constancia é que non estamos de acordo con esta situación. Defenden que espazos como a aula de música ou a biblioteca poderían converterse en clases para acoller este desdobre. Pero hai uns días, Educación denegou o reforzo que pedían no profesorado para poder facelo. Estes días lleveu denegada a solicitude de desdoblar. E que o día de mañán, se hai unha problemática, pois, ao mellor, tamén temos que pedir responsabilidades da xente que toma estas decisións. Se non houbera espacio para desdoblar, pois tendríamos que adaptarnos ao que hai. Están convencidos de que a creación dunha terceira clase pro curso de sexto permitiría o cumprimento do protocolo anti-Covid determinado pola Xunta de Galicia. Que exixen o tema da ventilación, ventanas abertas, tal e cual. Aquí no mes de enero, febrero, marzo, co frío e con tal, quen ten os nenos aí ao lado da ventana durante toda a mañan. Sin embargo, pois, a mellor con 15 alumnos por aula, pois, a mellor o problema de ventilación de aula e todo eso sería moito máis levadeiro. Na movilización de hoxe estiveron respaldados polo goberno bipartito PSOE Somos Cambados, polo concelleiro do BNG Víctor Caamaño e pola deputada nacionalista no Parlamento Galego, Montse Prado.